Benvidas todos e todos a este acto de presentación dos polos creativos. Graciñas por compartir nesta Cidade da Cultura de Galicia un evento que pon de manifesto a capacidade de afrontar retos, de desenvolver proxectos e de argallar e deseñar un futuro que xa é presente na nosa comunidade educativa. Un acto, en suma, que celebra a creatividade e o desenvolvemento de competencias como corazón do sistema educativo. Será breve, porque sabemos que todas as persoas asistentes están desexando achegarse aos espazos dos centros convidados. En representación de tantos outros que poderían ter estado aquí hoxe, para coñecer de primeira man os seus proxectos e, polo tanto, as posibilidades inmensas dos polos creativos. E para dar comenzo, sen máis, agradecemos a presenza e damos a benvida a este acto ao presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo. Moitas grazas e benvidos a todos á Cidade da Cultura. Querido conselleiro, querido equipo da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, queridos e queridas profesores e ben queridos alumnos e alumnas que nos damos cita hoxe aquí. Cando pensamos no futuro, temos, evidentemente, moitas incertezas. Podemos intuir os cambios, pero, dende logo, non podemos asegurar esos cambios. O que sí está claro é que os rapaces de hoxe, as rapazas de hoxe, pois son os adultos do mañá e, en consecuencia, serán os que dirixan as empresas, os que emprendan negocios, os que investiguen, os que fagan asistencia sanitaria, os que dirixan o país, en definitiva, será a sociedade do mañá. Por tanto, é a nosa obriga darlle ferramentas, ferramentas para chegar a esa idade adulta coa maior formación posible. Garantir, por tanto, que na escola salgan preparados, e preparados non para un século calquera, senón preparados para xa, para o momento máis disruptivo, con máis cambios, en menos tempo, que experimentou toda a humanidade. Teñen que salir preparados para unha sociedade global e non local, nin siquera nacional. Teñen que salir preparados por unha sociedade moi competitiva, no que se pode competir en tempo real con calquer rapaz ou rapaza de calquer lugar do mundo. Unha sociedade na que demanda respostas. As respostas a problemas novos e, por tanto, respostas innovadoras. Unha sociedade que está chea de tecnoloxía, o cual non significa que non teña un enorme potencial de creatividade, xustamente para diseñar esa tecnoloxía. Conseguilo só é posible se empezamos polo principio. E o principio, xunto coas familias, son os colexios. Os colexios de primaria, de secundaria, de formación profesional, os bacharelatos, as universidades. A ensinanza sabe adaptarse ás novas necesidades que terán os rapaces no seu día. É evidente que apostar só polos coñecementos teóricos non axuda aos alumnos a aprender a resolver problemas concretos, nin adquirir competencias que aínda non sabemos moi ben perfilar. Tamén é evidente que temos que facer que os alumnos cheguen ilusionados ás clases, pero tamén é evidente que os profesores, ademais dese contido vocacional, teñen que sentir autoridade nas aulas e teñen tamén que chegar ilusionados para ilusionar os rapaces, ilusionarnos en definitiva para ter unha vida mellor. Pero non hai que caer no erro de intentar rachar por completo cun modelo que leva décadas e décadas funcionando en todos os que agora xa somos adultos e os que nos precederon. Nós, como xa dixemos claro estas semanas ao coñecer a nova reforma educativa, non estamos de acordo en reducir os coñecementos e contidos que deben aprender os rapaces e non estamos de acordo en iniciativas que merman a capacidade de esforzo. Non compartimos esa forma de entender a educación. Pero iso non significa que a ensinanza teña que seguir inmóvil, que non teña que avanzar co tempo. Levamos traballando para que o sistema educativo galego intente adaptarse aos novos tempos. Ese é o traballo da comunidade educativa e, por suposto, da administración educativa. Hai máis de unha década. Que dende a Xunta temos claro que se queremos formar os rapaces para encarar a sociedade do século XXI, hai que apostar pola ciencia, pola tecnoloxía, polas matemáticas, polo traballo competencial. Por iso puxemos en marcha unha estratexia, fai algo máis de 10 anos, de impulso das competencias STEM, ciencia, tecnoloxía, enxenería, matemáticas, que fixeron que Galicia sexa un referente a nivel estatal no eido da innovación educativa. Estou a falar das diferentes medidas que estivemos impulsando durante os últimos anos. A dotación de kits de robótica, de impresión 3D, de computación Maker, a máis de 20.000 alumnos de 200 colexios de primaria. A posta en marcha de materias de libre configuración como a robótica ou a programación. O impulso dos clubes da ciencia que están funcionando en 146 centros. Ou a creación de STEM Bach, Bacharelato de Excelencias en Ciencias Tecnolóxicas, que hoxe en día conta con máis de 600 matriculados en 43 centros, donde o 50% dos alumnos son alumnas. E a posta en marcha tamén dunha iniciativa pioneira, como foi a creación dos espacios Merker, en 20 centros, de forma piloto, na que traballan as competencias STEM de xeito integrado, é dicir, a través de distintas materias do currículum educativo. Os proxectos que hoxe vemos nesta xornada, que están por alí ao fondo, son unha boa proba. Proba dun gran traballo dos centros educativos nos últimos anos. Un traballo silencioso e que para un adulto, cando ve todo o que están facendo os rapaces de primaria, tamén de secundaria, pero xa en primaria, asómbrase porque non sería capaz de facelo el. É froito do enorme talento, da creatividade e da capacidade de innovación que ten o alumnado e tamén da capacidade de innovación que ten o profesorado, porque é capaz de transmitir ao alumnado. É froito de que Galicia ten un sistema de ensinanza que pretende a vanguarda e tamén de que esta estratexia de educación digital da Xunta está dando os seus froitos. Pero estos proxectos tamén amosan, ao igual que as testemuñas dos tres divulgadores que escoitaremos despois, que aprender cuestións vinculadas á tecnoloxía, aprender cuestións vinculadas ao mundo digital é fundamental para calquera disciplina. Equivócanse os que crean que impulsar o coñecemento da tecnoloxía ten por obxectivo únicamente formar a futuros científicos, físicos, matemáticos ou enxeñeiros. No. Aprender e coñecer e utilizar a tecnoloxía é fundamental para traballar na arqueoloxía, na historia do arte ou na ensinanza que non precisan, teóricamente, ciencias STEM como base fundamental. As habilidades, as competencias que se aprenden nestos proxectos, na nosa opinión, son imprescindibles para calquera profesión, para calquer tipo de traballo. Si non facemos fincapé dende a primaria, na secundaria, en estas competencias, con independencia do oficio ou da profesión que teñamos dentro de unhas décadas, non será un alumno brillante, un profesional axeitado, senón inician os seus contactos con estas materias. É certo que en Galicia levamos un longo camiño traballado en innovación educativa e tamén é certo que a comunidade educativa galega non se conforma. Para mellorar na formación dos rapaces e seguir dando pasos adiante. E por iso imos impulsar a creación de 220 polos creativos en 220 colexios galegos cun investimento de 8 millóns de euros. Trátase de espacios físicos ubicados nos propios colexios e institutos donde se exerza os epicentros da innovación educativa. Que queremos? Queremos que a través de diferentes proxectos e actividades os nenos, dende idades temperás, accedan a aspectos que forman parte da nosa realidade, como a intelixencia artificial, as tecnoloxías intensivas, a realidade virtual, a robótica, xa forma parte da nosa cultura e, por tanto, hai que aprendelo dende o principio. Queremos que os rapaces adquiran as competencias que mañá van exixir as empresas. Para que a porcentaxe de empregabilidade finalizado unha secundaria, un bacharelato ou unha formación profesional, pois sexa realmente un porcentaxe de empregabilidade que acredite a utilidade do sistema educativo para a sociedade que o mantén a través dos seus impostos. Queremos que estos polos sexan máis que un espacio físico. Queremos que exerzan como núcleos dinamizadores deste ensino, promovendo actividades que traspasen as paredes dos centros educativos, interaccionar os centros educativos, o alumnado, os profesores, coa familia, pero tamén co conxunto da ciudadanía, a ciudadanía da contorna, a ciudadanía dos distintas ubicacións onde se atopan esos colexios, esos centros, esos institutos. Todo para qué? Para favorecer tamén as competencias digitais da veciñanza, si é posible. E, por tanto, aprender todos xuntos, incluídos os maiores que non sabemos sobre iso. Mañá mesmo sairá publicada no Diario Oficial de Galicia esta convocatoria para 220 colexios e con estos 8 millóns de euros. Cada colexio terá autonomía para solicitar ser un polo creativo e presentar o proxecto que considere máis axeitado. E á hora de seleccionar os 220 colexios, se terá en conta a calidade e a viabilidade do proxecto, que inclúa a presencia de profesores de diferentes disciplinas do centro, que fomente a participación da comunidade educativa, que teña actividades abertas á ciudadanía, a innovación didáctica, en definitiva, proceso de selección con mérito, capacidade, publicidade e concurrencia, que creo que son os procesos de selección que valen a pena. Unha vez seleccionados, faremos unha valoración das necesidades de adaptación aos espazos e do material que se precisa para activar estos 220 polos creativos. Para conseguir os ambiciosos obxectivos que nos propoñemos, os centros deben contar, evidentemente, co equipamento necesario que está aí exposto. Audiovisual, cámaras, equipos de iluminación, en electrónica, en robótica, en tecnoloxía, taladros, lixadoras, para a construcción ou textil, máquinas de coser, plastificadoras, ou de informática, escáner 3D, monitores, impresoras multifunción. Eso é o material que entendo que vostedes necesitan para poder convertirse realmente nun polo creativo e extender en número de 220 a 220 colexios. Finalizo xa. Estos novos polos se enmarcan nas iniciativas que temos en marcha que vostedes están protagonizando todos os días. Un plan da nova arquitectura pedagóxica que aprendimos durante a pandemia da COVID. Adaptar centros escolares a novas realidades educativas e tecnolóxicas, para o cual temos 191 millóns de euros nesta lexislatura. Os novos centros se están facendo cun nova arquitectura e as reformas dos centros actuais tamén se imprimen de esa nova arquitectura pedagóxica. En segundo lugar, a Estratexia de Educación Digital 2030, que inclúe diferentes accións para desenvolver un ecosistema educativo de alto rendemento e perfeccionamento das competencias. E para isto destinamos 120 millóns de euros os tres primeiros cursos. Cómpre lembrar que vostedes están chegando a 55.000 alumnos de 547 centros educativos galegos que usan en clase o libro digital, grazas ao programa E-Digital, que o E-TICSGAL, perdón, que levamos desde fai anos implementando. En definitiva, estos polos creativos son un paso máis na transformación do sistema educativo de Galicia, é dicir, na aposta das xeracións actuais polas xeracións futuras, da aposta pola igualdade real e efectiva de que con independencia da renda dos pais, os seus fillos e fillas podan aprender e ter capacidade e potencialidade para formarse con independencia do patrimonio familiar. É unha aposta, sin dúbida, pola igualdade a real e efectiva. Tamén, evidentemente, estamos intentando lograr situar o ensino galego na vanguarda na innovación educativa. Hai outros moitos feitos relevantes que a comunidade educativa estuvo traballando esta última década longa, como a inclusión, a convivencia, o plurilingüismo, o benestar emocional, a igualdade de oportunidades. Os fitos que ten acadado nos últimos anos o sistema galego falan por sí sós e me gustaría felicitalos de forma expresa. A comunidade educativa galega logrou reducir o abandono escolar na última década cos mellores datos da historia educativa de Galicia. Empezamos no ano 2009 cun 25,8% de abandono escolar e no ano 21 chegamos ao 8,1% de abandono escolar. Con este dato poderíamos resumir estos anos do sistema educativo galego. Si de cada 100 alumnos 26 abandonaban os estudos e agora de cada 100 alumnos son 8 os que abandonan os estudos, sin dúbida eso é un éxito social galego que ten a comunidade educativa como protagonista singular. Outro dato, somos a segunda comunidade autónoma onde máis alumnado de cuarto de ESO titula. O 96% dos alumnos titulan en cuarto de ESO. Outro dato, somos a comunidade autónoma máis inclusiva do Estado. Máis do 93% do alumnado con necesidades específicas se escolariza en centros ordinarios, co resto dos compañeiros. Cuarto dato, informe PISA. Galicia é líder, de acordo co informe PISA, en aspectos como matemáticas, como ciencias e como lectura, compartindo o noso liderazgo coa comunidade de Castela e León. E o último dato, aínda que tamén nos sitúa por riba da media de España e dos países da OCDE, en aspectos como a tolerancia e o respeto ás persoas de outras culturas, volvemos a estar na parte alta da táboa. En este sentido, estamos convencidos que estos polos creativos que poñemos hoxe en marcha van a servir unha vez máis para que o ensino galego volva a ser referente noutros hitos nos que estamos a traballar. Dicimos que se trata dun proxecto ambicioso, que pode marcar un antes e un despois. Meter a 220 centros educativos de forma simultánea para construir un polo creativo e que ese polo creativo trascenda as paredes do centro educativo, sin dúbida é unha experiencia que probablemente nos próximos anos poderán vostedes evaluar e seguro que con moitos éxitos. Estos 8 millóns de euros que imos invertir non é un gasto. Imos a ter un enorme retorno na formación dos alumnos, das alumnas, para que, cando sexan profesionais, melloren a competitividade de Galicia e, por tanto, de España, e sexamos quen de investir agora para recoller a semente que ahora poñemos na colleita do mañá desde o punto de vista de coñecemento, de competencias, de profesionalidade e de capacidade. Quero agradecer aos alumnos, aos docentes, o labor realizado durante todos estos anos. Os datos que acabo de acreditar é o balance da comunidade educativa galega na última década. E quero agradecelo tamén en materia de innovación. Nós imos poñer os medios dentro das nosas capacidades presupuestarias para a formación e as competencias, para que os nosos rapaces saiban ser e estar no mundo digital, porque xa é unha realidade non virtual, senón unha realidade en senso estricto. Vós poñedes, como sempre, o voso traballo, o voso coñecemento e a vosa ilusión para axudar o camiño dos nenos hacia a adolescencia e hacia idades adultas. E xuntos seguiremos avanzando, xuntos conseguiremos que o ensino galego siga sendo un referente en innovación. Moitísimas grazas polos traballos feitos ata agora. Todos os días aprende algo e, por tanto, a comunidade educativa é, sin dúbida, a palanca máis importante da sociedade galega. A educación é empezar polo principio de todo. Sin educación non hai nada. Sin formación non hai nada. Sin investir na formación das xentes que nos sucederán, o único que faremos será consumir os recursos nosos e os recursos futuros e restar a esos rapaces e esas rapazas o que a nós nos deron cando tivemos ocasión de acudir ás aulas. Muchas gracias a todos ustedes por la labor realizada durante todos estos años. Enhorabuena por los resultados obtenidos. El informe PISA no lo mide la Xunta de Galicia. Las competencias en ciencias, matemáticas, tecnología o comprensión lectora son auditadas por terceros. El abandono escolar tampoco lo mide la comunidad educativa gallega, sino que nos sometemos a las mediciones externas. Y las competencias son, sin duda, el conjunto de la vocación docente y también el interés por aprender de los chavales, de los alumnos. Y ahora les dejo a ustedes con tres influencers, que se llaman así. Una gallega, Tamara Pazos, de A Coruña, que seguro que les va a interesar cómo aprovechó la crisis del COVID para iniciar un proyecto de divulgación científica. Sara Ruballo, conocida como la Gata Verde. Yo creí que por el color del pelo no era verde, pero parece ser que sí. Y es licenciada en Historia de Arte y coordinadora de exposiciones. Me ha dicho que era de Madrid, por eso lo he hablado en gallego, porque es plurilingüe. Y también a Néstor Marqués, que viene de una de las ciudades más bonitas de Europa, de Segovia, donde los buenos ingenieros romanos acreditaron que el saber tiene capacidad de pervivir milenios posteriores. Por eso todo lo que se queda es lo que se sabe. Y la diferencia entre una persona y otra es siempre lo que sabe esa una y esa otra. No es ni el patrimonio ni la renta, sino lo que se sabe. Por eso no hay mejor inversión que invertir en saber. Muchas gracias. Moitas grazas, presidente. E agora gustaríame invitar ao escenario aos nosos tres convidados, Néstor Marqués, Sara Ruballo e Tamara Pazos. Apagar esto. Donde quieras. Benvidos. Eles son divulgadores en redes en diferentes ámbitos do coñecemento. Bienvenidas y bienvenido, Néstor, a este pequeño coloquio. Y para empezar os pediría que os presentarais en un minuto. En menos, si quieres. Bien. Vale. Mejor. Bueno, hola a todos y a todas muchísimas gracias por venir aquí. Soy Sara Ruballo, historiadora del arte y divulgadora cultural. Y me dedico a hablar de lo preciosísima que es la historia del arte y nuestro patrimonio cultural y nuestras raíces artísticas, sobre todo a gente de todo el mundo, porque las redes sociales es lo que nos permite, y de todas las generaciones posibles. Así que, para que todo el mundo se enamore realmente del arte. Esa es mi misión en la vida. Gracias. Pues yo me llamo Tamara Pazos y efectivamente me he dedicado a la divulgación científica, me he formado en biología, luego en neurociencia y ahora mismo estoy doctorándome en cómo prevenir riesgos para la salud a través de la divulgación. Entonces en redes sociales tengo distintos proyectos de comunicar sobre nuestra salud a nivel neurociencia, salud mental o, por otro lado, curiosidades sobre la especie humana, su evolución y un poco incluso implicaciones éticas de la investigación que hacemos, un poco donde estoy ahora ubicada. Perfecto. Néstor. Y yo soy Néstor Marqués, soy arqueólogo, especialista en el mundo romano y me dedico a trabajar en todo lo que tenga que ver con tecnología y patrimonio. Con mi equipo abro ventanas al pasado en las que recreamos escenas de siglos antiguos, de la antigua Roma, de la Edad Media, pero también del pasado más reciente. Trabajamos en la virtualización 3D de nuestro patrimonio. Tengo la suerte también de que un montón de gente se interesa por la cultura romana y precisamente eso es lo que intento hacer en redes sociales. Y, por supuesto, también, desde hace no tanto tiempo, pero con compañeros como Sara, por ejemplo, viajamos en el tiempo en el condensador de flujo en la 2 de Televisión Española, que es un programa didáctico en el que intentamos acercar la historia al público de todas las edades. O sea, que eres un arqueólogo que en lugar de un fedora y un látigo, llevas un escáner 3D. Está bien quitar los mitos de la arqueología y ver que también somos tecnológicos, exacto. Bueno, vamos a empezar poniéndose en un pequeñito aprieto. Si fueses un equipamiento o equipamientos, cualquiera de los que habéis visto por aquí en los polos creativos, ¿cuál seríais? O si tuvieseis a mano un polo creativo, si ahora os dejamos uno de esos 220 para vosotros, ¿qué proyecto os gustaría desarrollar? Es una pregunta muy difícil, ¿eh? Soy profe, hago preguntas difíciles. Bien, bien. Yo, si me dejáis, yo lo tengo muy claro. Venga, empieza. Porque he estado viendo por allí los escáneres 3D y las impresoras y yo reconozco que me siento en mi salsa. Fijaos, yo es algo que me gusta hacer, ya no como profesional de la virtualización o la impresión, sino ya como persona. Para mí, mi trabajo es mi pasión y creo que eso es lo más importante. Y yo me encargo de que cada vez que viajo a algún lado, a alguna parte del mundo, especialmente por razones obvias voy a los lugares que están dentro de las fronteras del Imperio Romano, me encargo de traerme souvenirs. Pero no me traigo el souvenir que está en la tienda de regalos, sino que me traigo un souvenir virtual. ¿Cómo hago esto? Simplemente con el teléfono móvil saco muchas fotos alrededor de un objeto, es lo que se conoce como fotogrametría, y a partir de eso, en mi casa, con mi impresora 3D, imprimo una réplica del objeto que me he llevado. Y entonces tengo un recuerdo que es único y que lo tengo yo en mi casa. Es verdad que viajo bastante, con lo cual en mi casa me dicen que estoy llenándola totalmente de trastos, pero para mí poder tener una escultura de un museo o una estructura de hace 2000 años, por ejemplo, tengo que reconocer que como segoviano en mi despacho tengo el acueducto de Segovia impreso en 3D en una escala bastante grande y eso es maravilloso y es espectacular. Y eso se puede hacer con los materiales que tenéis aquí, con los escáneres, con las impresoras, y cualquiera lo puede hacer en su casa. Estupendo. Yo, barriendo para casa, me voy a quedar con el set de grabación que tenéis con croma, con focos súper cómodos, portátiles, que se puede montar un set de grabación en cualquier esquina de casa, y me parece súper importante ahora porque todo el mundo en nuestras manos tenemos un teléfono móvil, que es un pequeño ordenador al final, pero además es más que eso, no solamente es un medio de comunicación vía teléfono ordinario de llamadas, mensajes, las redes sociales, también tiene, como dice Néstor, muy buenas cámaras para hacer fotografías y vídeos brutales, y con eso, simplemente con un teléfono y con directamente ya conectado a internet puedes comunicarte a lo largo del mundo, y con una pequeña tela y un par de focos te puedes montar un set de grabación para hacer noticias, para divulgar, para contar historias, y me parece superimportante abogar por la comunicación, que ya bien los romanos lo sabían desde hace muchos siglos, y me parece genial que estamos efectivamente en una era ya totalmente digitalizada, viven con nosotros y no hay que escandalizarse por de repente ver a gente por la calle hablando a una cámara, ¿no? Bueno, un poco sí. Sigue siendo raro, pero creo que cada vez es más cómodo. Así que yo personalmente me quedaría con el set de grabación, aunque una impresora de 3D me parece ciertamente práctica. Sí. Sí, yo es que me tengo que hacer un combo entre realidad virtual y impresora 3D. ¿Por qué? Porque, de hecho, yo en la universidad estamos en un grupo de innovación docente que hay cuestiones que es muy difícil explicar y que durante muchos años se han explicado como un acto de fe. Cuando estudias neuroanatomía, por ejemplo, tú te tienes que creer que este nervio toca esta cosa, y tenemos como una imagen 2D bastante pobre. Sin embargo, cuando tienes la capacidad de, mediante una realidad virtual o mediante algo que podemos tocar, que es muy inclusivo para otras realidades de otras personas que tienen otras capacidades, pues mediante una impresión en 3D de estructuras de nuestro sistema nervioso, logramos no solo que aprendan mejor, sino que entiendan mejor los riesgos de no tratar bien esas estructuras. Porque todos entendemos qué pasa si me corto un brazo, pero no entendemos qué pasa si le aplico una droga a esa estructura del cerebro. Entonces, yo creo que tiene unas capacidades a nivel prevención y aprendizaje brutales, brutales. Muchísimas gracias. Decía Carl Sagan, este gran científico y divulgador del que yo creo que todos somos un poquito fan, hace ya más de 20 años, y hay que poner la frase en perspectiva, 20 años van ya, que vivimos en una sociedad profundamente dependiente de la ciencia y de la tecnología, y en la que casi nadie sabe nada de estas cosas. Y eso constituye, decía él, una fórmula segura para el desastre. Y yo os pregunto, 20 años después sigue siendo importante familiarizarse, tenemos todavía tarea por delante para familiarizarnos con estas herramientas cambiantes continuamente de ciencia y tecnología para ejercer una ciudadanía responsable en todos los ámbitos de la vida. ¿Cómo lo veis? ¿Qué opinión tenéis? Sí, yo creo que es fundamental trabajar la tecnología, pero con sentido, ¿no? Porque la tecnología por la tecnología realmente conduce efectivamente al desastre y es verdad que la tecnología no solo tiene que servir en el ámbito de las ciencias en el sentido más tradicional de la palabra, sino que obviamente yo en mi campo voy a defender siempre que el elemento tecnológico es crucial para atraer al público, ya no solo joven, sino también de cualquier edad, ¿no? Porque hoy en día, quien más, quien menos, está en las redes sociales, hay que aprovechar esos elementos que nos dan, hay que formar también a todas esas personas y creo que, por ejemplo, nosotros tenemos una escuela de formación en la que tenemos arqueólogos, historiadores, pero también fotógrafos, topógrafos, ingenieros, todas esas personas que intentan y que consiguen aprender tecnologías aplicadas, en este caso al patrimonio cultural, a las humanidades, porque al final la tecnología no solo forma técnicos, sino es que también forma personas, gracias a que el contenido puede ser cualquiera, pero a través de los medios tecnológicos, que es lo fundamental. Bueno, yo lo tengo claro y es que para mí, más que una obligación, es un derecho. Es decir, a nivel evolutivo hemos ido acumulando cultura, pasándola de generación en generación, y todo esto que estamos logrando en investigación se hace a través de los impuestos de todos y debería derivar en el beneficio de todos. Y no solo ya en el ámbito público, sino que las personas que están investigando en grandes empresas privadas en tecnología somos nosotros. Cada vez familias más humildes podemos llegar a investigaciones para grandes facultades y grandes empresas y toda esa tecnología debería revertir en beneficio de todos. Bueno, yo creo además también que, recordando la pandemia que todavía está un poco ahí dando coletazos, creo que cuando hemos estado encerrados, sobre todo las generaciones más mayores y más reticentes a las nuevas tecnologías, se han dado cuenta que un teléfono móvil, una videollamada no es sinónimo del demonio, ¿no? Ni nada parecido. Entonces, efectivamente, la tecnología y las redes sociales y las nuevas tecnologías son una herramienta como otra cualquiera y efectivamente son un derecho que tenemos todos los ciudadanos a utilizarlos y, como también dice Néstor, hay que saberlo utilizarlo bien. Entonces, creo que es una responsabilidad, sobre todo también, el darle una aplicación, un uso y que podemos aprender. También son como no solamente un punto de unión a nivel lógico por el tema de la comunicación, sino porque efectivamente los chavales ya nacen con una predisposición a la tecnología brutal y sirven como punto de unión, porque, por ejemplo, yo he visto cómo abuelos y abuelas han pedido ayuda a sus nietos para poder hacer una videollamada, aunque sea. Entonces, es como un punto de encuentro también súper bonito, aparte que obviamente nos pueden salvar como cuenta Tamara, ¿sabes? O sea que es que lo tienen todo. Habéis sacado un tema que está, digamos, pilotando durante toda nuestra conversación, que es que a veces se asocian esta idea de tecnologías, como los polos, el material que tenemos en los polos creativos, a un fomento de las vocaciones STEM, que desde luego es muy importante, ¿eh? Quiero decir, hay que fomentar la presencia de vocaciones en ciencia y tecnología, sobre todo en mujeres, y aquí, aunque estamos mayoría en el escenario, hay que seguir trabajando. Pero, ¿qué importancia tiene para vosotros, contadme un poco, el desarrollo de estas competencias en esas otras disciplinas, como son sobre todo la de Sara y Néstor, que no son las que primero se te vienen a la cabeza, ¿no? Cuando piensas en Y a lo mejor sí deberían, pero no son las primeras que se te vienen. ¿Cómo lo encaráis vosotros cuando habláis un poco de vuestro trabajo y de repente sois hipertecnológicos? Claro, yo pienso, es lo que estábamos comentando, ¿no? Que quizá, por ejemplo, en el ámbito de la historia, del patrimonio, se puede ver como algo anticuado desde ciertos puntos de vista, porque si nos imaginamos solo instituciones o museos, por ejemplo, del siglo XX, podemos caer en ese error de pensar que conocer la historia es simplemente ver objetos y objetos y objetos en vitrinas, y eso no es así, ¿no? Eso es una tendencia al coleccionismo que existía antes y que, bueno, puede ser muy lícita a nivel privado, pero que los museos, por ejemplo, tiene que ser otra cosa, tiene que ser un espacio de educación y un espacio en el que comprendamos no los objetos, sino a las personas que utilizaron esos objetos. Entonces, el mero hecho de que nosotros podamos ir directamente a una sala de museo y podamos entender cómo vivía la gente del pasado, nos hace darnos cuenta de cómo somos nosotros ahora, de cómo hemos cambiado y de en qué cosas a lo mejor no hemos cambiado tanto, por ejemplo. Eso es muy interesante porque eso abre esos puentes y abre esos vínculos que realmente son los que nos hacen valorar tanto nuestro presente como el pasado y encarar hacia el futuro, que es lo más interesante. Entonces, si nosotros, por ejemplo, ya en el caso de los museos, trabajamos con modelos 3D que se pueden imprimir y se pueden colocar una réplica al lado de la vitrina para que una persona, además de ver el objeto, pueda tocarlo, a lo mejor imaginad que nosotros en el museo vemos una lanza que está totalmente doblada porque en un enterramiento celtíbero la han doblado para que nadie la pudiera robar. Si nosotros virtualizamos esa pieza, la estiramos virtualmente y colocamos una réplica, se puede entender qué es lo que ha pasado ahí, se puede entender el proceso que ha ocurrido y podemos comprender a esas gentes. Y, por supuesto, más allá de todo eso, entendemos también que lo hemos visto en los stands, la accesibilidad a todo el mundo, especialmente, por ejemplo, en un museo, como os decía, a una persona invidente que puede tocar, que puede sentir el patrimonio de otra forma y que podemos ampliar las capacidades que tiene para disfrutar de ese museo, de esa cultura y para comprender el pasado. Entonces, esto para mí es el enfoque fundamental en estas tendencias que no son las tradicionalmente tecnológicas, ¿no? En las humanidades y en el patrimonio. Aparte de la accesibilidad, que es superimportante, yo que sé, como dices tú, replicar una pieza arqueológica, replicar una pintura con un bajo relieve para que la gente invidente pueda tocarlo, eso es muy importante, o también no invidente, ¿no? Poner en práctica también sentidos que tenemos un poco más apagados. También está, por supuesto, la idea de que la tecnología ayuda a preservar de una manera totalmente innovadora nuestras propias obras de arte, hacer investigar realmente cómo se hicieron, cómo han llegado hasta nosotros y luego, por supuesto, también en el campo artístico, creativo como tal, ¿vale? Los artistas ahora que las reglas que encorsetaban el arte, la creación artística hasta el siglo XIX, realmente ahora el arte es totalmente libre en forma, en idea, en concepto. Entonces, ahora hay muchísimos artistas que utilizan todo tipo de tecnologías a la hora de hacer sus obras de arte, ya sea con impresiones 3D, ya sea con impresiones láser, ya sea con un montón de nuevos materiales y que eso obviamente pues, facilita la creación de obras de arte de nuevas formas. Néstor tiene una... Sí, un detalle nada más. Sí. Es que creo que has dado con un punto interesantísimo y para todas aquellas personas, especialmente en las instituciones, que piensan en lo económico, que por supuesto es importante, tenemos que entender que estas tecnologías, por ejemplo, la virtualización 3D, no solo permiten accesibilidad, no solo permiten abrirse al público en general, sino que, tú lo has dicho muy bien, Sara, es que también abren caminos de investigación, abren caminos de documentación y en este mundo en el que, por desgracia, nuestro patrimonio muchas veces está en peligro, podemos al menos guardar el reflejo, ese archivo virtual de lo que una vez fue. Os pongo un ejemplo muy claro. El pasado año, con mi equipo de 3D Stoa, virtualizamos completa la estructura del acueducto de Segovia. Casi un kilómetro a través de miles y miles de fotos, escaneo 3D, láser, drones y por supuesto, ojalá no ocurra nunca, los dioses no lo quieran, el acueducto de Segovia se nos cae, todo el panteón. No quiero ser gafe, no, por favor, pero incluso en ese caso, ni en broma, ¿eh? La catedral. Dentro de muchos siglos... No tientes a Júpiter, déjalo estar. Guardaríamos el recuerdo, el archivo, la documentación e incluso podríamos entrar en una experiencia de realidad virtual que esto es una de las cosas que se quiere hacer ahora. Por ejemplo, a los turistas que vienen a Segovia, hay muchos que a lo mejor no pueden hacerlo. Tenemos un acueducto maravilloso, o aquí en Santiago, la catedral, y pueden verlo en realidad virtual, y eso es algo que no perjudica, como antes se pensaba muchas veces, no perjudica la visita física, porque yo ayer, cuando entramos con Sara y con Miguel a la catedral y vimos el Pórtico de la Gloria, esa visión en persona, no hay nada que la sustituya. No hay nada igual. Nada. Pero en el caso de que no puedas verla, tener una experiencia de realidad virtual es algo maravilloso, sí, para poder tener una sensación de realmente haber estado allí. Con lo cual, es que la tecnología toca tantas aplicaciones diferentes que realmente es sostenible y es económicamente viable y por eso hay que apostar totalmente por ella. Sí. Mira, no somos supersticiosos, pero toca madera, que la tienes que al lado. Por el bien de la cuenta. 4.000 piezas de madera. De las 4.000 piezas de madera. Pues yo haría la aportación, sí, haría la aportación que de cara a bueno, la investigación obviamente y el avance tecnológico siempre lo enfocamos en las STEM, pero yo creo que la disciplina a la que más tenemos que acudir es a la ciencia primigenia, que es la filosofía. Y es que realmente lo decíamos antes, de hacia dónde avanzamos con todo esto, sobre todo yo lo veo en mi ámbito, en neurociencia, aparecen disciplinas como el neuromarketing, que pues obviamente tienen aplicaciones comerciales en las que se benefician de muchos conocimientos que tenemos sobre el cerebro, sobre cómo podemos prever el comportamiento de la gente para vendernos cosas o incluso para campañas políticas. Es decir, el avance por el avance no tiene sentido si no hay una reflexión ética y moral después detrás de hacia dónde avanzamos con eso. Por eso la filosofía me parece una materia que a veces está denostada, que se ha propuesto incluso retirarla de la formación elemental, cuando yo considero una gran falta de aquello. En biología yo no tuve ni ética ni filosofía en muchas carreras de ciencias no tenemos asignaturas de filosofía y se hace fundamental, porque cuando la ciencia no puede avanzar, siempre tiene que ir a hacerle preguntas a la filosofía, siempre. No se puede avanzar sin preguntarle a esa disciplina, o sea que es mi aportación final. Y como pregunta final ya, y os voy a pedir la máxima brevedad, vamos a hacer una última reflexión sobre la divulgación. Todo esto está muy bien, todo esto que hemos dicho, pero además hay que contarlo, ¿verdad? Y hay que aprender unas nuevas narrativas, hay que ser capaz de llegar al público. Una última reflexión a este respecto de cada uno, muy rápida. Creo que es fundamental que tratemos al público con inteligencia y que la divulgación sea el reflejo de la investigación, que sea el reflejo de la educación y que no hay tema, por complejo que sea, que no se pueda tratar. Solo hay que saber cómo contarlo. Y a veces contarlo en un libro, a veces contarlo en un vídeo en YouTube, a veces contarlo en un hilo en Twitter o en una story de Instagram. Y cada una de esas maneras se puede compaginar y son perfectas para llegar a todo el mundo, de todos los niveles educativos, de toda la gente va a disfrutar de ello si sabemos cómo contarlo. Muy bien. Yo, sobre todo, quiero aplicar el tema del rigor y de, el criterio, que a veces es muy difícil tenerlo porque vivimos en una inundación de información y, bueno, de sobreinformación y discernir qué es bueno, qué es malo, qué sí, qué no. Entonces, eso también forma parte de la parte ética que comentaba Tamara. A los chavales no solamente hay que, obviamente, dotarles de grandes herramientas para avanzar y pensar hacia el futuro, sino también las herramientas de discernir un poco, de promover su propio criterio para saber a qué divulgador seguir, a cuál no, qué información es veraz, cuál tiene dudosas fuentes y simplemente eso, pero que realmente está a la orden del día y los divulgadores lo que hacemos es un puente entre efectivamente pues, lo que se conoce vulgarmente como la alta cultura y con el público general y somos, siento incluirlo, pero somos absolutamente fundamentales porque hacemos llegar la información a mucha más gente. Sí, yo creo que desde el plano de la divulgación, sobre todo lo veo desde la prevención de riesgos para la salud, creo que no hay que hacerlo obsesionarse con que tenga un efecto, con un propósito de que guste, sino con el propósito ese de que es un derecho. Es decir, nosotros lo que estamos haciendo es democratizar una información que ha estado en las élites académicas y tratar de que llegue a todo el mundo porque es su derecho, sin un fin detrás de nada más que eso. Porque en prevención de riesgos para la salud, por mucho que yo diga el tabaco es malo, no quiere decir que la persona vaya a dejar de fumar, pero es su derecho conocer el impacto que puede tener eso en su salud y yo creo que hacerlo desde ese punto nos va a motivar a hacerlo bien y ya está. Exacto. Pues muchísimas gracias a los tres, muchísimas gracias por vuestras aportaciones. Os invitamos a que ahora, en cuanto terminemos aquí, os paséis por los cotilleéis ampliamente en los diferentes stands y intercambiéis opiniones tanto con el alumnado como con el profesorado. Y desde aquí, además, os animamos a todos los asistentes a seguir a estos tres grandes divulgadores porque sí, son de los que merece la pena seguir. Muchísimas gracias y nos vemos en un momentito. Gracias a ti, Muchísimas gracias a ti. Un aplauso muy fuerte. Gracias, Pati. A vosotros. Tamén animamos a todo o público asistente, así como que nos está a seguir por streaming, a seguir tanto a Tamara como a Néstor como a Sara nas súas redes sociais. Agora, quero invitar a dous compañeiros de centros educativos para unha charla un pouco máis centrada no noso traballo diario, Eva e Xosé, porque desde unha perspectiva social ampla, sí, subide xa. Desde unha perspectiva social ampla, temos que centrarnos no traballo diario nos centros. Onde que irades, eh? Pois ti no medio, veña. Bueno, pois temos con nós a Xosé e a Eva e vos vou a pedir tamén que vos presentedes moi rapidamente en un minuto. Presentamos rápido, no? Eu son Xosé Viñas, son profesor de Bioloxía do IES David Buján de Cambre. Levo tamén o Clube de Ciencia aos proxectos europeos no meu centro. Pois, son Eva López Tarrío, directora do IES Valadares, de Vigo. Son profesora de debuxo e veño cos meus alumnos de costura e club de manga e cosplay. <laughs> Moi ben. O traballo que presentades hoxe aquí é froito de diferentes proxectos de creación e de STEM que estades a facer nos vosos centros de ciencia cidadá tamén. Os polos creativos, como pode verse, son unha evolución dese traballo que se vén facendo e que posibilitou os vosos proxectos, non? Que vos aporta todo este tipo de material e todos estos proxectos como centro, como comunidade educativa? Que vos aporta? Que vos traslada? <laughs> En que cambiades? Que aspectos científicos, educativos destacaríades? Bueno, eu penso que o fundamental é o principio. O principio é que a proposta de mellora vén do alumnado. Para nós o alumnado é o centro, é o protagonista. Entón, o noso alumnado nos detecta que ten unha necesidade, que quere que fagamos e que traballemos con eles deste xeito. Entón, para o centro é unha nova proposta ambiciosa, porque se trata de acercarnos, de falar as mesmas linguaxes, de coñecer os seus mundos. Como sempre, pois en educación, que pensamos que temos que avanzar, que temos que traballar de outro xeito, que non é a clase de sempre, que temos que deixar as materias, traballar con proxectos, con tarefas e deseñalas entre todos. No noso caso foi algo parecido, a ciencia cidadá, a ciencia que podemos facer todos, non? A ciencia voluntaria. No noso caso empezamos con ciencia cidadá observando paxaros, que é o que nos gusta aos biólogos, pero despois pasamos ao seguinte nivel, pois utilizamos o teléfono móvil. Co teléfono móvil gañamos en moitas cousas. E agora estamos a facer outro tipo de material para que todo o mundo teña o mesmo material e poda facer ciencia cidadá nese caso. Cando abrimos todo isto, nos abrimos afora do instituto. En este caso nos estamos abrindo tamén a outras partes do instituto. Como vedes, tamén temos LEDs, temos traxes de LEDs coas que as rapazas bailan, agora mesmo están preparando o musical, de repente entramos na clase de música, na clase de galego, na clase de inglés, todo o mundo <laughs> precisaba de facer algo científico na súa clase, co cal nós estamos encantados. Perfecto. Que vantaxes lle vedes a asumir estes retos conxuntos, non? Moitas veces entramos en un terreo un pouco resbaladizo porque o profesor tampouco ten todas as respostas en estos proxectos, non? Pois sí, de feito, o que falábamos, aprendemos todos, pero aprendemos de moitos xeitos, retomando o tema da arquitectura pedagóxica, estamos reformulando o noso instituto, non só a través das metodoloxías, senón de como damos resposta. Necesitamos unha aula de costura, non temos espazo, pois nos corredores, creamos un espacio con la filosofía da arquitectura pedagóxica de muros transparentes, permeables, de xeito que todo o alumnado mira o que están a facer os seus compañeiros e compañeiras en costura ou no clube de manga, contáxianse. Entón, é toda unha filosofía de traballo. Sí, no noso caso ocurre algo parecido, pero empezas a coñecer xente de outros ámbitos dentro do instituto, rapaces que nunca estarían ao teu carón porque ti es o de ciencias, igual é moi difícil todo eso que ti fas, ese tipo de cousas, non é difícil, obviamente, pero moitos deles pensaban que era prácticamente algo imposible de poder facer. E de repente, estéticamente, vamos a decirlo así, estéticamente o laboratorio de bioloxía empezou a gañar. <laughs> Estéticamente empezamos a colocar as cousas como eles querían. Profe, estas sillas verdes son asquerosas, vamos a facelas laranxas. Profe, estas mesas verdes non son moi altas, vamos a facelas doutro xeito, vamos a recollelas para poder facer un espazo aberto para poder traballar na clase. Empezaron eles a aportar moitas ideas que nese momento, nun principio, eles non pensaban que poderían aportar ideas. Agora están meténdose outros profesores a aportar ideas. Non sei ata que punto <laughs> vai a ser doado para min poder... Contaxiando. <laughs> Sí. Decíamos que os polos creativos teñen un compoñente de ciencia e de tecnoloxía, pero que un espectro que abarca moito máis aló deste ámbito tradicional, no? E fágovos unha pregunta moi semellante á que lle veño de facer a Tamara, a Néstor e a Sara, no? Que parte da afirmación as competencias profesionais e cidadás do noso alumnado serán digitais ou non serán, vedes que é razoable, asumible, importante? Bueno, o propio perfil maker é de un alumnado con inquedanzas, con necesidade de dar respostas a situacións reais, autónomos, para todo iso temos a tecnoloxía, pero se ti queres coñecer todo o que nos rodea, tamén hai unha parte da tradición artesanal que tamén queren coñecer para acercarse, para... Entón, bueno, no noso caso, pois, tivemos que tirar tamén das tradicións familiares, os avós, as avoas, o tema da costura. Entón, bueno, hai que recuperar ese patronaxe. Bueno, tamén, pois, nestas adolescencias, pois, creas outra vez, retomas os vínculos familiares que ás veces, bueno, entón, todo suma, todo axuda. Sí, vou por outro lado neste caso, non tan artístico, vaya. Ese placer que temos en ocasións de desmontar unha plancha, desmontar unha lavadora, unha máquina de escribir, non sei, hai xente que sentimos placer de facer ese tipo de cousas. Eu pensei sempre que era un bicho raro, non? Nese aspecto. Pero ata que cheguei ao Exploratorium de San Francisco e vin que había o Tinkering Studio. O Tinkering Studio desmontan cousas e volven a montalas de outro xeito diferente. A min, para min aquelo foi... Sobran vale. pezas. Vale, sobran pezas, sempre sobran pezas. Mentres neso seas ciruxano, non pasa nada. Entón, neste caso, ese placer de poder traballar coas mans, que en moitas ocasións parece que somente ese traballo mental, eu penso que entra un montón de un grupo de rapaces que posiblemente estarían fora, o sistema educativo é moi, neste caso, moi abstracto en moitas asignaturas, en ese momento no que os rapaces poden tocar e poden estar participando e son importantes porque eles son bos manipuladores, é o momento no que disfrutas máis porque os tes enganchados xa. Que importante esto que mencionas, non? A min gústame falar de pensar coas mans. En vez de pensar coa cabeza, moitas veces é importante pensar coas mans. E a cabeza vai detrás, non? En ciencia é imprescindible. Cando ti estás a facer o experimento, xa é un logro. Pero cando ti estás a facer o experimento e ao mesmo tempo o explicas aos demais, se o explicas cunha pantalla, se o explicas co que sexa, se o explicas aos demais, ese experimento nunca se esquece. Pois moitísimas gracias, como sempre, é un placer falar con vos. Bueno. E vamos a continuar porque estamos chegando xa ao final. Moitas gracias. E chegamos xa practicamente ao final deste acto e o facemos falando de realidade virtual. Unha das grandes oportunidades das tecnoloxías intensivas e a intelixencia artificial e o mundo digital é a crecente posibilidade de superar as barreiras físicas do tempo e do espazo. Estábamos falando antes precisamente con Néstor desta idea, non? Esta posibilidade está xa nas nosas mans e cada día máis. A realidade virtual e aumentada permítenos dunha maneira sinxela, rápida e respectuosa co patrimonio acceder a lugares que de outro xeito sería imposible. Así, Galicia e o mundo enteiro está literalmente na palma das nosas mans. Voulle dar a benvida á miña compañeira Almudena, que vedes que xa se está preparando, porque vamos a intentar aquí unha cousa destas sin rede que a Bill Gates sálelle mal e a ver se a nos nos sale ben, porque nos vai a facer unha pequena demostración nun momentiño. A través dos polos creativos poderemos acceder a unha serie crecente de lugares e monumentos, como ese que vedes aí, que é o mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Sil. Ademais, poderemos acceder a lugares como o Edículo do Apóstolo, un lugar no que tradicionalmente non se pode entrar, Santa Eulalia de Bóveda, a vista desde a lanterna da Torre de Hércules, por exemplo, tamén un lugar no que normalmente pois non se entra. Unha visita en globo aos canóns do Sil, solo dá un chisquiño de vértigo, casi nada, de verdad. Os tellados da Catedral de Tui, por exemplo, ou as pallozas de O Cebreiro, e, por que non, a posta de sol en Finisterre. A listaxe de lugares dispoñibles vai ir crecendo de xeito orgánico, mediante dúas vías. Por unha parte, imos crear recursos profesionais elaborados por expertos, pero por outra parte, os propios centros serán os que creen visitas, recursos, materiais. É o caso do IES de A Pobra do Caramiñal, que está hoxe aquí connosco e que ten por aí o seu stand no que amosan diversas cousas que veñen elaborando. Por exemplo, un tour virtual ao seu propio centro, a creación de animales, por exemplo, animales fantásticos ou animales reais, ou pezas tan nosas como esta fantástica vieira. Son verdadeiras pezas de museo e así queremos que se proxecten. Non sei se estás lista, Almudena? Sí? Bueno, pois imos visitar con ela, si podemos ver na pantalla. Bueno, Almudena está dentro do mapa de Galicia, no que está vendo pois diferentes lugares que podemos visitar digitalmente. Agora mesmo, a súa sensación de inmersión é total. Imos a visitar a cripta do Apóstolo, paréceche, Almudena? Vale? Tarda un chisquiño porque ten que mandar a señal. Estamos vendo o que ela ve en tempo real. A cripta está totalmente dixitalizada con todos e cada un dos detalles e pode camiñarse completamente enteira. Como vedes, bueno, pois os brillos, todo, absolutamente todo está dixitalizado. Si saímos, si che parece, intentamos saír. E que tal si nos subimos a uns globos e visitamos os canóns do Sil? Bueno, eses serían os canóns e si se sube ao globo. Aí está. Podemos ver todo o que é a Ribeira Sacra desde ese globo virtual que de momento está quieto, pero esperamos que algún día poidades pilotar por aí. De momento está quieto. Eu creo que nada máis. Moitísimas gracias, Almudena si vas saindo, un forte aplauso para ela. Fomos deliberadamente breves porque despois hai unha zona de realidade virtual na que vos animamos a que vos poñades as gafas e o experimentedes en primeira persoa. E tamén vamos a ser estrictos co tempo porque o que queremos é que pidades o polo creativo e despois xa tendes a experiencia completa. Aquí temos o tráiler, despois a película nos propios centros. E con isto, e sen máis, chegamos ao final deste acto. Queremos agradecer a vosa presencia e queremos solicitar ao secretario xeral técnico Manuel Vila López que se achegue ao escenario para facer a despedida deste acto. Moitísimas gracias. Bueno, moi bos días a todas e a todos. Como decía Fátima, vamos a ser moi breves porque o que nos importa ahora é que podades visitar os stands dos 22 centros que nos acompañan e podades disfrutar das súas experiencias e ver que temos preparado para lanzar nestos 220 polos creativos que a partir de mañá podes solicitar en todos os centros. Como decía o presidente ao inicio, este proxecto non é unha casualidade, as políticas educativas requiren de tempo, de coherencia. Eu creo que o sistema educativo galego ten esas características, somos pacientes, somos humildes, somos coherentes e traballamos sempre a favor de ese desarrollo persoal do alumnado e o traballo coas comunidades educativas. Esa coherencia nos levou a, como sabedes, a desenvolver distintas plans, estratexias que recordábamos ao inicio de educación digital, a estratexa STEM de 2017, que nos puxo en marcha os primeiros 20 espacios maker, Con unha visión de aprender, como decíades vos, aprender facendo, non? De traballar e de adquirir realmente esas competencias que aparecen nos currículums, pero que moitas veces é difícil de plasmar. Pois esta é a nosa aposta, esta é a oportunidade que ofrecemos a todos aqueles que presenten os proxectos e, pola nosa banda, en nome de todo o equipo da Consellería, daros as gracias, pois, tanto aos centros que nos acompañades, aos que levades tanto tempo traballando e sendo cómplices de toda esta estratexia, e agradecer ao equipo da Consellería, a rede de formación do profesorado, que terá un traballo extra a partir de ahora, a todos os equipos que desenvolven os plans digital. Eu creo que somos capaces, o demostramos, é unha aposta, pero unha aposta de futuro e segura. Moitas gracias. Pois nada máis, indicarvos que na primeira planta tendes un café e xa en este momentiño van a empezar a chegar os rapaces e as rapazas que están pois tomando un refrixerio porque algúns madrugaron moito hoxe para chegar aquí, estaban neste momentiño descansando, xa se incorporan aos stands para que poidades visitalos todos. Animámosvos a que o gocedes moito e a que aprendades e vos animedes a solicitar un polo creativo.